Este ano a Semana Santa non se pode vivir na rúa. E que farán os milleiros de visitantes, os devotos ou as confrarías coas procesións, os ramos ou as imaxes? Non se preocupen, están todos e todas conectados á Semana Santa. Ninguén imaxinaba hai un ano que en plena Semana Santa de Viveiro as súas rúas e prazas lucirían como as están a ver, completamente baleiras. Pero as súas xentes, lonxe de paralizarse, valentes e loitadoras ante unha situación como esta, o que fixeron foi idear alternativas para revivir dende as súas casas a que se considera unha das celebracións máis importantes da vila. 800 anos de historia non nos vai frear ningún virus. Así que temos instrumentos, temos ideas, temos internet e, sobre todo, temos persoas dispostas a revivir dende as súas casas esta festa. Queren ver como fixeron? Pois póñanse cómodos e vivan con nos esta Semana Santa en corentena. Xa que non podemos procesionar, porque con o confinamiento non podemos salir á calle, pois decidimos na Xunta de Cofradías facer unha Semana Santa virtual. Estamos proyectando as horas que tiñan que salir as procesións ou os eventos que temos aquí en Viveiro, estamos proyectando en YouTube, por as redes sociales, todos os vídeos que temos, que son uns cuantos. Eu son Pacucho, normalmente o meu nombre é Francisco, pero ando por Pacucho. Os tocamos as campanas todos os días, foi idea dos señores curas, que hai unha disposición aí feita, tamén se toca o resto de España, e claro, tócase o Ángelos, ás 12. E cando son días festivos, en vez de tocar as campanas ao abuelo, repicamos, que é diferente o toque un do outro. E así facemos todos os días desde que estamos na cuarentena. Despois de tocar as campanas, aquí estamos no local de ensayo, son o director da banda, que son os que vamos abrindo as procesións de Semana Santa. Estes días, eles na casa, pois cada un ten o seu instrumento na súa casa, a parte de algúns que os deixaron por aquí, pois estarán ensayando, porque claro, o labio, o tambor non creo que o toquen, porque non tolerían os seus pais, pero as gaitas e as cornetas necesitan facer labio, penso que señan ensayando, que era o momento, porque outra cousa non hai que facer. Po ano, se Dios quere, esperamos que se vai esta maldición e podramos vir todos á Semana Santa. Ademais, necesitamos algún amao que está por aí por fora para levar os santos, que non chegamos todos os de Viveiro, que fai falta máis xente. Fixáronse vostedes nas imaxes articuladas que saen nas procesións de Viveiro, non si? Sabían que foron discorridas polos franciscanos e dominicos que a partir dos séculos XIII, XIV e XV decidiron que era unha das mellores maneiras de ensinarlle a historia da Semana Santa a xente que non sabía ler nin escribir. E por que creen vostedes que esperta tanta admiración á Virxe das Dores? Pois atendan a este pequeno percorrido pola historia de Viveiro e da súa Semana Santa tan característica. A Semana Santa de Viveiro ten un carácter internacional e reúne unha historia moi singular que arranca na Idade Media. Calculamos que a Semana Santa de Viveiro estaría en marcha a partir do século XIII, máis ou menos, porque no século XIII chegan a Viveiro dúas órdenes mendicantes importantes. Os dominicos e franciscanos van a ser os que van a marcar totalmente a fe en Viveiro. A partir do século XIII, o máis importante da Semana Santa nese momento son os chamados actos pasionais. Non autos sacramentais, como dice moita xente, senón pasionais, porque son actos da pasión de Cristo. Neste caso, pois, os actos pasionais máis importantes eran os que se celebraban principalmente os xoves e venres santo. Eu sempre quedaríame neste caso con dúas das pervivencias máis importantes da Semana Santa medieval, que son o que se chama o encontro e o desenclavo. O encontro que se celebra na mañá do Vernes Santo e o desenclavo que se celebra na tarde do Vernes Santo. Estas imaxes pois tiñan as virxes, por exemplo, ou outras santas, pois tiñan, por exemplo, pelo natural, ollos de cristal, igual que os cristos, e articuladas para dar sensación de realismo, dentro do didactismo pedagóxico que empregaban os frades naquel momento para conmover, para chegar máis facilmente ao povo.
No século XVII viviuse un novo auxe co fin de loitar contra o avance do protestantismo en Europa e trouxo un novo cambio. Inicialmente a Semana Santa celebrábase dentro dos claustros dos conventos, maioritariamente, excepto algún acto que vían as iglesias parroquiais. O que pasa que foi tan grande o fervor, foi tan importante que foi collendo as celebracións que chega o momento que saíron aos atrios e dos atrios saíron ás rúas. E dai xa chegaríamos a unha Semana Santa máis moderna. Chegando a ter as imaxes máis lustrosas a día de hoxe. A parte de imaxinería en Viveiro, os mantos son moi espectaculares. Moitos a maior parte están bordados en plata e en ouro. E ao mesmo tempo, moitos incluso foron donados por familias antiguas que xa non viven. Algúns incluso había pezas que viñeran de Filipinas. No momento da presencia colonial española en Cuba, en Filipinas, pois vivereses que estaban en Cuba, ou Filipinas e demais, pois teñen doado xoias, mantos e demais. Daí a espectacularidade. Se algo caracteriza a Semana Santa virtual de Viveiro son os vídeos que dende a Xunta Xeral de Confrarías están a subir ás redes sociais para que ningún fiel se perda os actos destes días. Non só poden ver procesións de outros anos, tamén inclúen vídeos divulgativos e un pregón a diario. Non lles van chegar as horas do día, como tampouco lle chegaban a Nina, cofrade e colaboradora da festa, que botaba semanas cosendo traxes e facendo ramos. Agora que está xubilada, polo menos, a ter tempo para seguir as procesións por internet. Estes días estamos preparando todo o que vai ser a programación que vamos a emitir durante a Semana Santa. Este ano dun xeito especial, porque non podemos facer corpo a corpo ou en real, sino que vai ser unha programación virtual. Toda aquela xente que está nas súas casas que poida gozar do mismo modo que na rúa das procesións e dos diferentes actos que a Semana Santa de Viveiro saca a rúa todos os anos. O contido está dividido en dúas partes fundamentalmente. Unha parte documental, unha parte de retrospectiva que chamamos Vive tus recuerdos, e logo unha parte procesional, desde as 9 da mañán hasta 1 da tarde cando facemos esas emisións. En total vamos a proxectar 54 programas, por decirlo de algún xeito. Polas tardes o que faremos será unha emisión das procesións de Semana Santa. Emitimos todos os días da Semana de Pasión ás 9 da mañá un pregón. Comezamos o pregón do 2019, que foi o pasado sábado, e vamos a terminar o domingo de Resurrección co pregón do 2011. A nosa intención fundamental é que, xa que as procesións non poden salir á calle, pois pretendemos que deste xeito as procesións entren nas casas. Dice que en Semana Santa Viveiro chega a triplicar a súa poboación. Hai procesións que reúnen ata 1 milleiro de persoas, iso sen contar os visitantes que chegan de Galicia e fora dela pasar uns días ata esta fermosa vila. Calculan as perdas que pode supoñer a suspensión deste ano, sen visitantes, con restaurantes e hotéis pechados. Esta Semana Santa quedará marcada, sen dúbida, na memoria de moitos. A Semana Santa é a que marca un antes e un despois no comercio viveirense logo dun inverno duro. Varios días de intensas vendas que dan á hostalería e ao comercio un empurrón de cara ao verán. Semana Santa que é o mellor embaixador que pode ter Viveiro, xunto co Resu, porque, recibimos moitísima xente, queda moito diñeiro no pueblo, pois a verdade é que as nosas caixas están necesitadas. Os hotéis empezan xa desde o luns a ter unha ocupación de un 60-70%, a partir xa dos xoves Venres Santo, xa empezan a ter unha ocupación superior ao 85-90%, sempre superitado un pouquiño a situación climatolóxica, Pero, sí é certo de que moitos anos alcanzamos o 100%. Traducido en datos, en pisos e xente que visita tal, podríamos decir que triplicamos considerablemente a poboación de Viveiro. Ven sendo unha das semanas máis importantes do ano, xunto con mellor con Navidad ou con algunha outra época, pero esta en concreto é porque é neses días recibimos moita xente. Entonces, para a maioría dos asociados e para a maioría dos negocios, efectivamente, como che digo, é un impulso económico importante. Hostaleiros e comerciantes aproveitan estas semanas de confinamento
para ir dando forma ao que farán de cara á saída desta situación. Estamos máis ben pensando en que cando todo isto remate e poidamos abrir os nosos negocios, orientar un pouco o tema a campañas de concienciación, unha gran campaña impactante de concienciación. Consideramos que, xa que son tempos difíciles, todos debemos de arrimar o ombro, ca axuda de todos, confiamos en que os clientes volvan a estar aí como sempre están, e que nestes momentos difíciles pois aposten polo comercio local, por comprar nas nosas tiendas, por beber, tomar un café, beber unha cerveza nos nosos locales. Pechen os ollos por un momento, trasládense ata esta Praza Maior de Viveiro un venres santo calquera. Soan tambores, cornetas, gaitas, non si. Ninguén concibe a Semana Santa sen os seus músicos e por iso eles tampouco fallaron este ano. E que fixeron para poñerlle música a esta celebración? Pois, dende a banda municipal, que cada ano acompaña as procesións, fixeron un vídeo do máis curioso, miren. Debido a esta situación extraordinaria, única, sin precedentes, pois nos vimos un pouquiño obligados, de alguma maneira, a contribuir ao nivel altísimo que ten a Semana Santa de Viveiro, que cada ano crece máis, cada ano ten máis importancia, e a banda, pois sempre desde os inicios da súa vida, que xa é moi longa, 100 anos ten a banda de Viveiro, pois sempre participou activamente na Semana Santa. Este ano non podía ser menos, entonces empezamos a darlle voltas de como facelo, como había algunha posibilidade. Estaba todo listo, non necesitábamos nada máis que salir á calle. Entonces, a situación de quedarse na casa e de guardar este confinamento necesario que temos que ter, pois se nos ocorreu a fantástica idea de mandar o traballo para cada músico na súa casa e cada músico da banda pois interpretaba unha das marchas que tiñamos preparado para este 2020 e despois facíamos un traballo de mezcla e de xuntar todo ese funcionamento individual de cada casa. Mandamos información de como debían gravarse, distancias de micro, unha claqueta para oír eles, para ter de fondo, para levar a rítmica ben no sitio. E, bueno, unha vez iban chegando esos vídeos, íbamos, pois, digamos que limando un poquinho as perezas de cousas quizá que é complicado rítmicamente de poñer 50 moitos músicos dentro da súa casa a facer música xuntos nun programa virtual, digamos, e esta foi a maneira. Desta maneira, quizá que todo o mundo deu a súa mellor versión na súa casa para lograr un fin común, que era poñer música esta Semana Santa 2020 de maneira virtual. Son Jaime, son trompeta da banda do Landro de Viveiro. E nada, estes días estamos un pouco, bueno, con sentimento un pouco de tristeza, estamos na Semana Santa e temos que quedar na casa. E non porque chova. O que se trata é que a música que non pare, non? Entonces nosotros estamos tocando pues, todos os días na casa. Ou ben un estilo ou ben outro. Ahora levábamos traballando moito tempo sobre o repertorio de Semana Santa para disfrutalo na calle, disfrutalo cos veciños de Viveiro.
non pode ser. Desde que estamos metidos na casa, desde que comezou a cuarentena, pois seguimos tocando na casa, porque os que temos hobby, pois os que temos afición pola música, témola sempre. E máis, ahora non temos a disculpa de que non temos tempo para tocar, non? Entón, lóxicamente, pois adicamos pois polas tardes unha hora e media, donde tocamos varias partes do repertorio da banda municipal. E así van pasando os días. A proposta de Carlos Timiraos, do noso director, para facer esta marcha virtual, digamos, pois foi moi ben acollida por todos os componentes. Entendo que foi un traballo relativamente fácil, porque o traballo xa o tiñamos feito, non? O traballo de traballar o repertorio da Semana Santa xa o tiñamos feito desde facía moito tempo. E a nosa parte é realmente a máis fácil, porque é simplemente gravar un vídeo e mandarlo a ele. A Semana Santa de Viveiro sobrabanlle motivos para ser declarada, e xa 7 anos, Festa de Interese Turístico Internacional. Entre eles estaban as súas imaxes articuladas, únicas en España, ou a procesión da paixón que tanta xente reúne. O xornalista da Televisión de Galicia, Xosé Manuel Maseda, acompañounos en Ferrol para narrar as procesións de outros anos, e aquí en Viveiro non ía ser menos. Aí van. A procesión de Viveiro tamén é absolutamente incomparable. A zona monumental de Viveiro, que é unha vila máis pequena que Ferrol, obviamente, pero tamén ten moito encanto. Ten aquelas rúas estreitas, medievais, aquelas zonas tan bonitas do casco antigo, e por ali pasan unhas imaxes que teñen movimento, porque son articuladas. Entón, o que consiguen os portadores desas imaxes espectacular, porque ves as figuras movéndose, arrodillándose, movendo os brazos, bendecindo. Entón, créedeme que se me están poñendo os pelos de punta ao recordar. Non fixen tantas veces as procesións de Viveiro como as de Ferrol, pero de verdade que tamén un lugar no meu corazón, porque as imaxes e a forma como se vive na vila de Viveiro a Semana Santa merece a pena ir por ali. Esperamos que o ano que ven ou que cando sexa teñamos a opción de que se repita esta Semana Santa, que en 2020 non vai poder ser, e merece moito a pena ver esas imaxes articuladas, porque causan moitísima impresión na noite viveirense ver como transcurren por esas rúas tan fermosas da súa zona monumental. Realmente é un espectáculo que merece moito a pena. Nós o que solíamos facer era, primeiro facer, cando facíamos o auténtico despregamento que facía a Televisión de Galicia, estábamos nos dous sitios, en Ferrol e en Viveiro, se coincidían as dúas procesións, unha dábase en directo e outra en diferido, pero a duración nunca baixaba dunha hora. Date conta que a procesión sae da súa igrexa, donde ten digamos a súa casa, a domus, donde está a imaxe aloxada durante todo o ano, sáquese da igrexa, faise o percorrido por unhas zonas moi concretas das cidades nas que teñen lugar, sexa Santiago, Lugo, Viveiro, Ferrol. Entón, as procesións nunca baixan dunha hora, sobre todo, vamos a ver, unha cousa é o que a televisión daba en directo e outra cousa é o percorrido inteiro da procesión. Nós igual estábamos unha hora en directo ou gravábamos durante unha hora para emitir íntegramente a posteriori, pero os procesionantes continuaban o seu percorrido por outras rúas. Claro, a televisión ten unhas limitacións. Nós estábamos nunha zona delimitada, insisto, que cas cámaras antigas había que iluminar esa zona, e o resto da procesión que discurría por outras rúas das cidades, eso nós xa non o podíamos dar en directo, pero as nosas procesións na Televisión de Galicia nunca baixaban de unha hora e media cada unha. Claro que me gustaría volver a retransmitilas, o que pasa é que entendo que o esforzo que hai que facer para tanto
movimento de personal, tanto movimento económico, ao mellor hoxe en día a televisión xa non é a mesma que hai 20 anos e habería que mirar se sería rentable, se sería económicamente viable e se tería a repercusión na audiencia que hoxe se mira tanto con lupa. Pero, como gustar, eu, cando me poño un micrófono, un monitor e hai que retransmitir algo, son sempre absolutamente feliz. Claro que me gustaría volver a facelo. Outra das particularidades da Semana Santa de Viveiro é que conta cunha confraría só de mulleres. Forman parte dela 1.200 cofrades devotas da Virxe da Esperanza. A historia desta confraría escríbese con nomes propios de muller. Dona Juanita, Mari Carmen. Son as de Viveiro máis bravas que a ningunha? Pois miren o que levan facendo xa dende os anos 50. A Irmandade das Mulleres de Santa Cruz nace no ano 1953, co afán de decenas de mulleres de pertencer a unha confraría. Ata este momento estas estaban formadas exclusivamente por homes e elas tiñan que cinguirse a facer outros traballos fora das procesións públicas. Hoxe en día é a única que mantén o seu carácter feminino. Esta Irmandade, no ano 2003, que facía o seu 50 aniversario, quixo retomar todos os aspectos que compoñían os distintos apartados da Irmandade para asumir todo o que era a súa organización e traballo organizado e traballado solo por mulleres. De tal maneira que se creou unha colla de mulleres exclusivamente para aportar a María ao pé da cruz, unha banda de tambores formada solo exclusivamente de rapazas xoves, pero só mulleres, donde na composición das procesións donde desfila os achós son portados por mulleres, os estandartes portados de mulleres, é dicir, ao día de hoxe, se son 300 as persoas que participan na súa sección, son exclusivamente mulleres. Temos entre as cofrades 1000 cofrades, que isto tamén é unha satisfacción para nós, posto que as cofrades son o único elemento que temos de apoio e de aportación económica para sacar adiante todos os cometidos de dita Irmandade. Cruz é unha destas cofrades. Entrou na orde a finais dos anos 90. Para min é unha satisfacción, unha emoción moi grande pertenecer a esta Irmandade. Tamén pertenece a ela a miña filla. E os meus netos pertenecen á Irmandade do Prendimento. É un sentimento que se vai transmitindo de pais a fillos e a netos. Os traballos que facemos ao longo do ano basicamente é planificar a Semana Santa e o cuidado e o mantemento do Camarín da Virgen da Esperanza. No ano 2010, esta Irmandade toma unha iniciativa. Crean unha nova procesión. E sacou nese ano, xa encargando con anterioridade, unha imaxe a Córdoba da Virgen da Esperanza, feita por Romero Zafra, un gran escultor, do que nos sentimos moi orgullosas. Como digo, fundouse e creouse esta procesión da Virxen da Esperanza que sae no sábado anteriormente á Resurrección. É precisamente a esperanza da Resurrección. Isto foi un hito importante para esta cofradía, posto que houbo que, digamos, dotala de todo, desde novos vestuarios para os nazarenos, a imaxe nova, vestuario de manto e traxe, corona, etc. nova, anda nova, é dicir, foi un gran revulsivo, un gran afrontar un aspecto non solamente da organización, sino económico, pero que ao día de hoxe estamos satisfeitas. Outro dos cometidos que realizamos desde sempre é organizar o Vía Crucis de mulleres. Este Vía Crucis, en anos antes, celebrábase no interior da iglesia, quizá porque pensaban que as mulleres non eran tan, ao mellor, tranquilas ou recatadas para ir nas mesmas filas, pero demostraron o seu bon facer e sacámolo ás rúas, sacámolos ás calles, donde se mantén o día de hoxe nos días de Martes Santo.
Ben supoñen que a Semana Santa de Viveiro non é cousa dunha semana soamente. Dende hai meses comezaron xa os preparativos que tiveron que paralizar hai unhas semanas ata o ano que ven. Será entón cando poidamos gozar dos flecos de fío de ouro que só unha persoa elabora en España ou do libro anual Paciencia, que todo bo se fai esperar. A Xunta de Cofradías se edita chamamos libro programa que ten o nombre Pregón, que se edita desde o ano 47, houve anos que non se editou este exemplar, o deste ano sería o número 49, desde o ano 47. É un pouco un libro que empezou editando a Cofradía de Piedade e desde o ano 91 fai na Xunta de Cofradías, desde o ano 1991. Un pouco, nel recollemos artículos un pouco religiosos, artículos un pouco de historia da nosa Semana Santa, tamén de xente que traballou aquí. Este ano, por exemplo, vai un artículo de Otero Borrita, que foi un pouco que fixo aquí a maioría das santas e púlpitos aquí da zona de Viveiro. Era un artista santiagués non moi reconocido, pero que sei que aquí en Viveiro ten moito reconhecimento e queremos darlle un pouco de valor ahora mismo a Otero Borrito. O artículo é dun neto del. Sempre poñemos as novedades que se produxeron na Semana Santa do ano anterior, as cofradías, a Xunta de Cofradías, e tamén un pouco toda a promoción que se fai a nivel de promoción da celebración en toda España, de ir a Fitur, de ir a Fomos a Orihuela, Fomos a Granada, pues, todo un pouco eso queda recollido na revista Pregón esta. Dentro da Xunta de Cofradías temos varias comisións, unha encárgase da revista Pregón, outra das exposicións. Esa comisión é que se encarga un pouco de, xa desde o mes de setiembre, máis ou menos, empezar a pedir artículos e conseguir fotografías de xente que colabora justamente cedendo fotografías para a revista. A partir de xaneiro, empezamos a recopilar todo o material para levar a imprenta. Sí. Un traballo de meses que, como a moitos outros, quedou en suspenso a mediados de marzo. O que era a maquetación estaba lista e iba a ir para a imprenta. Como xa estaba todo o presupuesto aceptados, o material da imprenta, papel, todo estaba todo aquí, pois xa está impresa. Desde o Viernes de Dolores presentámosla na web digitalmente, e a xente pode ler na web, incluso no Facebook, e compartímosla en PDF, pero contamos que sempre se reparte todos os anos en Semana Santa a todos os cofrades un exemplar por cofrade. Temos estipulado repartir así un pouco cofrade e faceremoslo despois de Semana Santa. Temos pensado, despois de cando pase o tema do coronavirus montar un local de reparto en Viveiro para que a xente, os cofrades, poden recoller o seu exemplar. As 18 persoas que forman a Xunta de Confrarías repártense en comisións de traballo para axilizar os labores de cara a Semana Santa. Outra iniciativa que ocupa o seu tempo e que este ano tamén quedou polo camiño foi o programa Adral. Toda a cuaresma, despois de pasar carnavales, desde que empeza a cuaresma, o primer sábado despois de cuaresma presentamos o cartel e presentamos o programa Adral, que é un programa un pouco de, como dice o nombre, Adral, que quere dicir atrio, é un pouco un anticipo á nosa Semana Santa, e facemos todo un programa cultural durante un mes prácticamente, que engloba concertos, conferencias, cine, un certamen de bandas, un pouco como anticipo e como preparación para a Semana Santa. Hai concertos de grupos aquí do Conservatorio, o Coro do Conservatorio, este ano un grupo de guitarras que empezaba novo, tamén participa todos os anos a Banda Municipal de Viveiro, se chama Olandro, fai un concierto especial para o noso programa. Este ano participaba o guía turístico de Galicia, Suso Martínez, cunha narración entre peza e peza, que iba a ser moi interesante. Tiñamos un coro, o Coro de Sinfónica de Galicia, que iba a cantar na Iglesia de San Francisco, que é de 80 componentes. E depois temos o plato forte normalmente o certamen de bandas de música cofrade que participan as 3 bandas de aquí de Viveiro, a Misericordia, a Naval e a Tau, e viñen 2 bandas de fora. Unha de Ferrol sempre ven, que este ano tocaballe a Xabase, a de Ferrol, a Amargura, e depois viña de Sevilla, de Marchena, Sevilla, o Sagrado Corazón. Xusto o día que empezaba, ese día foi o día que xa clausurou todo o tema do coronavirus non pudemos empezar. Tiñamos todo listo, carteles, programas, todo cerrado, pero non se empezou, non. O coronavirus chegou en plena Coresma e por iso deixou a veciñanza coa intriga de que novidades traerían as procesións. Hai moitas que son sorpresa, que as cofradías hasta o último momento non sabemos o resto o que van a estrenar. Entón, algunha das que había nas sei. Sí que sei, por exemplo, que a Terceira Orden aumentou o que era o monte do paso do oración no Horto e iban cambiar de anda, aquí que se chaman tronos en Andalucía, aquí son andas, pois a anda cambiaron de anda para a anda máis grande, que era a anda que levaba a Virxen dos Dores,
entón aumentaron o monte para ser un paso un pouco máis grande e levar máis levadores. Sempre hai algún cambio, sí. Depois había cofradías que fixeron pulseras, outros fixeron medallas novas para os cofrades. Son sempre novedades de última hora que se gardan así con un pouco de celo porque a xente non sabe. Pequenos e grandes detalles que melloran o patrimonio e a posta en escena de cada confraría e que agora xuntaranse con todo o que preparen para 2021.